Bernie Kraus é un músico e un naturista que a verdade é que nos trae un libro que penso que nos fala de algo que poucas veces ou casi nunca nos paramos a pensar. O libro titula Se a grande orquestra animal, a busca das orixes da música nos espazos salvaxes do planeta. E Bernie Krause é músico non? e leva feito máis de 100 bandas sonoras de películas. E nunha desas, e que coincidiu con, un outro compañeiro, e facer unha composición na que tiñan que mesturar o son dos instrumentos con sons da natureza. entón, a partir dai, el di que, eso, que de xeito casual, empezou a levar a cabo pois pues, estas grabacións e que xuntas e, reuniu casi 5.000 horas non? de grabacións da natureza algo que a día de hoxe nos pasa totalmente desapercibido, porque non nos paramos nos tempos en que estamos, non nos paramos a escoitar os distintos sons que recibimos ao noso arredor. Non? El di que, por exemplo, os homens primitivos era parte da información que recibían no seu mundo, decir, escoitar, escoitar os sons dos distintos animais, escoitar os sons da, das follas, para saber e o ruido pois, do aire, de que lado soplaba, se si iba a chover, se si non ia a chover, se si tiñan algún animal cerca, se si estaba só ou non, este tipo de información, eles se si, si o tiñan máis presente, para nos pasanos máis desapercibida, pero realmente pois eso, son os orixes da música. Penso que el, o que fai é buscar pois, eses sons así nas súas formas máis puras e ensinarnos un pouco pois, E que a música da natureza que a temos esquecida e que vale a pena escoitala tamén.